Oviedo foi unha das cidades pioneiras na eliminación dos colectores nas rúas e na utilización do sistema de recollida de lixo porta a porta. Por iso, membros do Partido Popular de Pontevedra visitarán nos vindeiros días a capital de Asturias para coñecer máis de cerca esta iniciativa. Un sistema que os populares desexan importar á Boa Vila. Este sistema incrementaría la limpieza y disminuiría los olores y mejoraría el impacto visual que tenemos en Pontevedra. Y tercero, y también es muy importante, por el coste. Quiero decir que el precio para un vecino del sistema de recogida en Oviedo es de 60,72 euros a nivel anual y en Pontevedra es de 131,58 euros. 131,58 euros. Isto é o que custa a cada pontevedrés de media anual o sistema de recollida de lixo. Un prezo que, segundo os populares, non é acorde coa calidade do servizo. Según la OCU, Pontevedra es la cuarta ciudad con el recibo más caro de España y, sin duda, la ciudad con el recibo más caro de Galicia, duplicando, por ejemplo, a la ciudad de Coruña. Rafa Domínguez está convencido de que esta situación é unha das consecuencias principais de que o goberno municipal estea tan centrado na compostaxe. Por iso, os populares levarán ao vindeiro pleno unha moción na que se pedirá a mellora da xestión dos residuos. Desde el Partido Popular no entendemos que estemos pagando el cuarto recibo más caro de España y el más caro de Galicia y tengamos un servicio insuficiente. Creemos que el centrarse en el compostaje ha sido la causa de que se hayan centrado en el compostaje y se hayan olvidado lo importante que es tener una Pontevedra limpia. Por lo tanto, desde el Partido Popular vamos a seguir trabajando por tener una ciudad más limpia de acorde al modelo de ciudad que todos queremos. E malia que os populares defenden a implantación dun sistema de recollida de lixo porta a porta, Rafa Domínguez tamén quiso recoñecer esta mañá que o goberno municipal, en concreto o alcalde, non é responsable dos actos de incivismo que se poidan producir neste eido.